Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días en este domingo 3 de decembro do 2023 que temos aquí na Cidade Vella ceus nublados, 18 grados de temperatura. Acompáñanos Ana porque hoxe vamos a ter un programa solo de media hora de duración. Que tal, Ana? Hola, bons días, moi bons días. Que che parece se empezamos xa? Xa con música. Labrado da miña mão, fixen coa miña navalla un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. Leva timón e chapella chunha rella furadora, feita dunha lata bella, feita dunha lata bella, feita dunha lata bella. Tengo a orelleira na vela tan luída e rematada, que non mora mira prela, que non mora mira prela, que non mora mira prela. O meu arado tan feito que pode incluso perder. Labradíos ao barbeiro, labradíos ao barbeiro, labradíos ao barbeiro. Teño xa que darlle estreno o meu arado arador, o meu arado pequeno, o meu arado pequeno, o meu arado pequeno. E non sei onde ir, buscalos pois que preciso, buscalos pois para subir, buscalos pois para subir, buscalos pois para subir. Labrado da miña mão, fixen coa miña navalla un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. Un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. Idiomáticamente, Galicia foi creadora de unha lingua que, obedecendo máis aos imperativos étnicos que ao acontecer histórico, estendeuse pola Península Ibérica para convertirse en idioma de poetas e fala dos cortesáns. Tivo Galicia raíces de seu, como os monarcas suevos, como don García, don Ordoño ou don Sancho Ordoño, pero cando lle faltaban raíces, contou con grandes señores que gobernaron Galicia con tanta autoridade como se libaran coroa e cetro nas súas mans. Sin embargo, o entronamento da Casa dos Austrias trouxo consigo a exaltación do poder real e, sobre todo, a idea das patrias grandes. Foi precisamente aí, amigos, onde decaeu o idioma galego, porque o país deixouse guiar por mans que non eran as súas, entrando nun sentimento de inferioridade, unha subestimación do idioma propio e unha sobreestima do idioma alleo, que lle fixo sentir vergoña de si mesma. Mais a pesares deso, a pesares de súa vocación suicida, Galicia seguiu vivindo, porque a razón de ser do novo pobo, que quere desaparecer pero non o consigue, está na fonda identificación coa terra, que só pode desaparecer cando desapareza o mundo. E de todo eso foron conscientes os galegos emigrados en América, que xunto a unha maleta baleira trouxeron o caudal máis importante, é dicir, o peso da súa propia historia. É esta a causa máis importante de que Galicia sexa hoxe unha perpetua esperanza, algo así como unha Brunilda dormida no leito de pedra, en espera dun xifrido que a desperte e que a faga andar polo seu verdadeiro camiño. Hoxe vamos a falar con ese poeta novo, pero implicado fundamentalmente en ese renacer florido que impuxo o noso patronato, celebrando ano tras ano o Día da Poesía Galega, porque foi precisamente a poesía a que deslumbrou cortes e palacios, señoríos e mundos, levando a voz lírica da nosa terra, suave e harmoniosa da lingua natural de Galicia ancestral.
El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival. Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561 esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, pasado mañán, o sea, o martes, día 5 de decembro, a 7 da tarde, terá lugar no Patronato o Día da Poesía Galega, dedicado este ano ao poeta e escritor Rafael Villar, un ceense filólogo que traballa no Departamento de Normalización Lingüística da Confederación Intersindical Galega. Vamos hasta a comarca de Fisterra, porque ali está Rafael. Moi bons días, Rafael. Hola, moi bons días. Bueno, supoño que estarás moi contento de que o patronato te haya designado co Día das Letras Galegas, non? Pois sí. Sí, por suposto, claro. A ver, en primeiro lugar estou sorprendido. Era algo que eu non agardaba e descoñecía absolutamente. Se que era que alguén manexaba o meu nome para ese tipo de recoñecemento. Claro, que estou moi satisfeito e moi agradecido, por suposto. Pois xa está o grupiño de declamación do patronato preparando os teus poemas para que o martes teñamos esa festa tan importante aquí en Montevideo que é o Día da Poesía Galega. Non é a primeira vez que recibes un galardón, non? Porque a cidade de Ourense premioute por o seu libro Migracións. É así, verdad? Sí, é así, sí. Algúns dos meus libros pois foron posibles, polo menos a súa publicación, gracias a conseguir algún premio. Efectivamente, ti faz referencia ao libro Migracións, que foi premio de poesía Cidade de Ourense xa hai uns cantos anos, non? E aí seguimos, non? Coa poesía, coa verba, coa palabra, para adiante, sempre adiante. Son 12 libros xa, verdad, Rafael? Sí, unha docia de libros, sí. Unha docia de libros. Xa vou perdendo. Pero vamos a centrarnos a conta e sí. Vamos a centrarnos en este libro Migracións, sí. Porque aí falase de violencia de xénero, de memoria histórica, en fin, dos conflitos sociais, non? Sí, e do propio conflicto da migración visto desde diferentes perspectivas. Ao fin e ao cabo son neto e bisneto de inmigrantes en América, en Argentina, máis en Cuba. A xeración dos meus pais, non os meus pais, pero a xeración dos meus pais sufriron a migración europea por Suíza, Inglaterra, e curiosamente, na miña xeración, na de meus irmáns, algún dos meus irmáns tamén marchou para Canallas. Quero dicir que algo que está presente aí e na doble perspectiva, non? Hoxe tamén Galicia está recibindo emigrantes de fora, moitos son latinoamericanos retornados, pero tamén xente de outras partes do planeta, de África, non? Entón, todas esas migracións que son movimentos de persoas, de seres humanos que deixan parte da súa vida nun sitio, deixan as súas raíces nun sitio e se teñen que trasladar a outro, eu entendo que é un material poético moi forte, moi potente para traballar e para facer poesía deso, non? Polo demais, Migracións
un libro de poemas que trata eso, temas diversos, de conflicto social, pero tamén ás veces de denuncia, pero tamén ás veces así de intimismo, de reivindicación do propio, reivindicación tamén da identidade, da lingua, do país e de todas esas cousas. Rafael, falando con un poeta, non podemos prescindir de preguntarche como ves, claro, a referencia sería Mario Benedetti, pero como ves a poesía latinoamericana de hoxe? Sí, a ver, eu debo recoñecer que na miña formación como lector e, por tanto, tamén como escritor, porque un escritor normalmente antes un lector, pois hai parte da poesía latinoamericana, pois desde os clásicos, desde, claro, citas Benedetti, pero claro, tamén está Neruda, César Vallejo, en fin, unha chea de escritores, Idea Vilariño, uruguaya, Juana de Ibarburu, viva, ¿no? que me parece que sí, Juana de Ibarburu, pero así das vivas, Idea Vilariño, que me parece unha poeta magnífica, en fin, Cristina Peri Rossi, que podería citar unha chea de nomes que de alguna maneira me influíron como lector e, por tanto, que me influíron como escritor, como poeta. Volvemos á poesía de Galicia hoxe en día. Hai unha poesía común entre Galicia e Portugal ou diferencianse en algúns aspectos? Eu creo que seguimos vivindo demasiado de costas, quero decir, é curioso. Temos unha identidade lingüística común que se remonta a unos séculos atrás, pero vivimos de costas, non? Eu creo que houve no seu momento de decisións, ou hai decisións políticas ou no mundo cultural que non permiten ese chegamento pois, que algúns vimos reclamando, non? Entón, eu creo que son máis conocidos, por outra parte, máis coñecidos. O que se escribe en Portugal é máis coñecido en Galiza que se coñece en Portugal de nós, non? Incluso que se coñece de nós fai ese extraño percorrido, un percorrido moi extraño que é vía Madrid, se coñece o que pode triunfar en Madrid e tal. Quero dicir, non hai quitados, bueno, casos digamos moi concretos, iniciativas pequeniñas que sí se fan. Eu creo que aí hai un erro de fondo, de bulto, por parte sobre todo das autoridades políticas e culturais dos dous países que non conseguiron que haxa unha interlocución moito maior entre a literatura portuguesa actual e a literatura galega. Xa digo, vimos do mesmo manancial que o da a literatura galego-portuguesa medieval, vimos das cantigas, todos vimos dai, non? Desa trayectoria. E hoxe creo que descoñecémonos demasiado, non é o terrible, penso. Sí, Rafael, como filólogo, que está a facer en estos momentos o Departamento de Normalización en cuanto ao achegamento con Portugal? A ver, o Departamento de Normalización unha das funcións principais que ten é que no mundo do traballo, que é un mundo bastante complicado, digamos, haxa unha maior presenza da lingua, non? É dicir, a lingua aquí é unha batalla histórica, a súa recuperación, a súa normalización, é dicir, que sexa a lingua habitual en todos os ámbitos e tamén no mundo do traballo, no mundo laboral, non? Despois, nós, a nivel sindical, temos moi boa relación aí sí con sindicatos portugueses, facemos encontros comuns, a nosa sección de ensino, que se chama Cigansino, tamén colabora moito cos docentes portugueses, co profesorado portugués, cos sindicalismo portugués do mundo do ensino. Entón, digamos que hai así certas achegas, certas reunións comuns durante o ano entre Portugal e Galicia a través do sindicato. Nos a mes estamos como observadores na Confederación Sindical da Lingua Portuguesa, pois, por ter unha lingua común, afín ou de identidade común, como é a galega. Estamos aí de observadores, asistimos todos os anos ás reunións que se fan, e bueno, intentamos facer a nosa achega pois, desde Galiza a ese mundo tamén da lusofonía. Rafael, que che parece o traballo que está a facer daqui dende Montevideo para todo Sudamérica o noso programa Sempre en Galicia?
A ver, eu creo que é un traballo encomiable, casi diría heroico, non é unha palabra que me gusta especialmente, pero eu creo que traballar, pois eso, desde a diáspora, desde alén mar, por facer un recoñecemento desta lingua, desta cultura, deste país que se chama Galiza, pois é algo extraordinario, que nós, os que, bueno, estamos no país o pé do día a día, pois debemos tamén recoñecer e agradecer, e creo que se fai, non? Os que temos coñecemento do vosso traballo, sí que o agradecemos e sí que o queremos recoñecer, porque desde logo, como digo, é moi importante, para nós é fundamental manter tamén pois ese fío entre a Galiza daqui, a Galiza europea e esa Galiza que está en América. Rafael, pois moitísimas gracias pola túa presencia, polas túas palabras. Supoño que o Obradoiro de Teatro que dirixe a nosa querida compañeira Maribel Calderón, supoño que xa terá todo preparado para que este martes ás 7 da tarde no Patronato da Cultura Galega se leva a cabo ese teatro de declamación, claro, o grupo de declamación que se leva a cabo ese homenaxe a este poeta xoven, un home realmente xoven que leva no peito ese entrañable cariño a Galicia e a todo o que ten que ver con problemas da emigración. Moitísimas gracias, Rafael. Pois moitísimas gracias a vos, e por certo que sea moi ben todo o martes, e xa digo, un agradecemento fondo pola miña parte. Bueno, pois aí estará o noso himno galego e todos os poemas de Rafael esta noite especial do Patronato da Cultura Galega. Unha vez máis, gracias e un abrazo, Unha aperta. Bo día, boa tarde. A noite de San Xoán todos temos unha idea. Ai la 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 la. A noite de San Xoán todos temos unha idea. Ai la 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 la. De carretar moita leña para facer a fogueira. Eu queimeime na fogueira de San Xoán. Botaronlle moita leña e non se puido apagar. Eu queimeime na fogueira de San Xoán. Botaronlle moita leña e non se puido apagar. Cando chegamos alí se aprenderan a fogueira. Ai la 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 la. Cando chegamos alí se aprenderan a fogueira. Ai la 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 la. Eu como son despistado metinme na queimadeira. Eu queimeime na fogueira de San Xoán. Botaronlle moita leña e non se puido apagar. Eu queimeime na fogueira de San Xoán. Botaronlle moita leña e non se puido apagar. Cantamos tamén bailamos ao redor da fogueira. Ai la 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 la. Cantamos tamén bailamos ao redor da fogueira. Ai la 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 la. Bebimos moita queimada, temos media borracheira. Eu queimeime na fogueira de San Xoán. Botaronlle moita leña e non se puido apagar. Eu queimeime na fogueira de San Xoán. Botaronlle moita leña e non se puido apagar. Logo vamos a dormir e cansados de tanta festa. Ai la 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 la. Logo vamos a dormir e cansados de tanta festa. Ai la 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 la. Dicindo todos contentos que grande foi a fogueira. Eu queimeime na fogueira de San Xoán. Botaronlle moita leña e non se puido apagar. Eu queimeime na fogueira de San Xoán. Botaronlle moita leña e non se puido apagar. Eu queimeime na fogueira de San Xoán. Botaronlle moita leña e non se puido apagar.
En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero, más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500, teléfono 2514-5769. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de La Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Bueno, amigos, a Real Academia Galega celebra os 95 anos de Xesús Alonso Montero. Este 28 de novembro a Real Academia Galega homenaxou a este antigo presidente da institución, Xesús Alonso Montero, que fixo 95 anos. Con ese motivo, a Academia publicou na súa canle de YouTube a entrevista que a poeta Yolanda Castaño lle fixo a este recoñecido investigador. O audiovisual de 38 minutos repasa a trayectoria vital e intelectual de Alonso Montero. A súa trayectoria valeulle galardóns como Otero Pedrallo, Pedrón de Ouro, Irmandade, Trasalba ou Premio Cultural Galicia nas Letras. A Real Academia adianta que esta produción abre unha nova serie de entrevistas con membros do pleno da institución que se irán publicando na rede. Matria e O Corno, que son películas, claro, presentes na carreira final aos Goya. O actor lucense Luís Tosar, xunto coa actriz Ana Castillo, foron os encargados de dar a coñecer os nomeados desta 38ª edición dos Premios Goya do cine español. Entre eles, o audiovisual galego foi quen de poñer este ano algúns nomes que agora optan levar os galardóns en varias categorías. O film Matria ten 2 nomeamentos, un para o realizador Álvaro Gago no categoría de Mellor Dirección Nobel e outro para María Vázquez, nomeada a Mellor Actriz. Tamén no traballo de interpretación, a lista inclúe a Janet Novas, debutante e protagonista no filme O Corno, nomeada a Mellor Actriz Revelación. A Xunta rectifica e prepara unha guía para as cesáreas. Para as cesáreas. As cesáreas. As cesáreas, sí. Foron necesarias centos de reclamacións con historias de partos desnaturalizados nos que os bebés eran separados da nai durante horas para que o Sergas decidise cambiar o protocolo de atención nos partos. O documento estará listo no primeiro trimestre de 2024, segundo dixo o conselleiro de Sanidade. A creación desta guía que permite unha mellora na atención dos partos responde a unha demanda social das nais. A comezos de outubro foi aprobada por unanimidade unha proposición na que se instaba á Xunta a elaborar unha guía para que en todas as áreas sanitarias galegas se aplique o protocolo de atención aos nacementos por cesárea que permite o acompañamento no parto da persoa que a nai decida e que tamén posibilite o contacto pel con pel continuado co bebé. E acabamos con outra, a lingua unha atractiva para o comercio local de Redondela. Sí, o goberno local de Redondela, da comarca de Vigo, convocou no mes de maio unhas axudas destinadas ao sector comercial que propuñan 3 liñas de financiamento, unha delas a publicidade. Foi xustamente na publicidade que o Servizo de Normalización Lingüística centrou os seus esforzos, animando o uso do galego nos rótulos, cartéis e redes sociais. Nas bases especificamos que, como mínimo, os comercios debían optar por unha versión en galego da súa sinalética. Eso foi o que dixo o responsável de normalización Xurxo Martínez. Xurxo Martínez engade: o noso deber é promover a normalización e demostrar que iso de que a ninguén lle interesa o galego non é verdade. E a proba témola en que de 24 comercios, 17 queren expresarse en galego, nun concello situado entre Pontevedra e Vigo, onde a presión do castelán é enorme. Que che parece? Ana, vamos á colectividade? Vamos ás novas especificamente do patronato. Pois veña. Bueno, temos que avisar, aínda que xa penso que todos o saben, pero tivo que postergarse a actividade de contacontos que levaba por título "E que oficio le pondremos",
tivo que ser postergada por mor do alerta meteorolóxico. Claro. Porque isto ia ser o venres, e o venres caeron... Caeu a mares. Auga, así, a baldes. Entón, será postergado, probablemente sexa unha das primeiras actividades do vindeiro ano, cando recomece toda a actividade no patronato. Bueno, tamén comentaremos o vindeiro domingo, os resultados das eleccións do patronato que tiveron lugar o pasado xoves 30. O vindeiro domingo estaremos falando disto, porque ti sabes que hoxe temos unha audición moi cortiña. de apenas 30 minutos. Entón, o que sí temos que facer antes de irnos é invitar a todos a que o vindeiro martes, pasado mañá, martes 5 ás 7 da tarde, estemos todos ali, estamos convocados para estar no patronato para homenaxear a Rafa Vilar e acompañar ao grupo de declamación que dirixe Maribel Calderón neste Día da Poesía Galega que celebra o patronato todos os anos no mes de decembro. Bueno, entonces unha actividade moi importante que agardamos que todos nos acompañen ali entón este martes ás 7 da tarde. No Patronato da Cultura Galega. Amigos, acabouse noso tempo, tivemos só media hora. Moitas gracias pola súa atención deste outro lado do micrófono. E será o domingo ás 9 de mañán cando volvamos aquí con Sempre en Galicia xa no tempo que nos corresponde de unha hora. Hasta o domingo que ven e que sea moi feliz. Esperámoslo o martes no Patronato. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.